É unha imaxe moi habitual no centro de Caldas. O tráfico e as retencións son continuas no cruce da estrada N640 coa N550. Pero esta problemática podería ter os días contados, grazas ao novo proxecto que chega dende o Goberno Central. A solución pasaría pola creación dunha variante que liberaría o centro de Caldas do tránsito de vehículos pesados, axilizando así o tráfico na zona. A variante actual é unha variante da Nacional 550 de norte a sur que consigue eliminar os tráficos da propia 550, pero non os da 640 que tamén, que ven desde Vegadeo e que vai hasta Vila García de Arousa, non? Entón, o que se trata é desarrollar unha variante oeste que permita sacar o tráfico, o intenso tráfico que temos, o tráfico de pesados con dirección ao porto de Vila García, sacalos do centro da cidade. O Ministerio licitou un contrato para redactar ese estudio informativo por casi 800.000 euros, como ben dixo o alcalde, e estamos traballando agora para adjudicalo. O Goberno Central comezou o proceso de licitación do deseño da variante cun orzamento que supera os 800.000 euros. Unha vez deseñado, o Goberno Central, segundo a subdelegada en Pontevedra, comprométese a investir 54 millóns de euros na creación da nova estrada. Efectivamente, licitouse xa o estudo informativo que ten como obxectivo levar adiante a redacción dun proxecto. Ese proxecto do que falamos que está a priori valorado en máis de 54 millóns de euros. Para a vila, este proxecto suporía dar resposta a unha demanda histórica. Como de importante é o máis importante. Ten o calado de número 1 de efectos de importancia política, social e económica. O que se busca co estudio informativo é determinar cal é o tramo adecuado para crear esta variante. Unha vez licitado, a empresa ainda terá varios meses por diante para realizar este estudo.